Noia fará unha viaxe polo mundo co festival benéfico Kitis Katis. Máis dun centenar de bailarinas participarán na actuación solidaria, xa que o recadado irá para a obra social pediátrica. Esa é unha actividade fixa na programación cultural de Noia e un ano máis Kitis Katis desenvolverá o seu festival benéfico. Baixo o título de Unha viaxe polo mundo, recadaránse fondos para a obra social pediátrica. E como ben sabedes, pois cada ano estes cartos recaudados no festival pois van destinados aos máis pequeniños. Normalmente é así, este ano non podía ser de outro xeito. Levamos xa pois unhas 5 edicións do festival aproximadamente e cada ano pois é máis grande a participación. Este ano serán máis de 150 rapazas as que van a formar parte deste gran festival. E agradeceu a implicación e o traballo de Kitis Katis coa organización deste festival solidario. Ademais de ser un atractivo para toda a xente que quere disfrutar dos bailes destas rapazas, pois que ademais teña ese fin solidario tan necesario para a investigación. Neste caso vai destinado aos máis cativos, esas pequenas persoas tan importantes na nosa vida e que é un grande orgullo poder participar nesa colaboración. A representante da obra social pediátrica agradeceu o xesto de Kitis Katis ao recadar fondos este ano para a súa iniciativa. E axudarnos en todas as actividades que facemos. Como dicía Laura, pois temos 3 lemas que son investigamos polos nenos, cuidamos polos nenos e axudarnos a debuxar seu sorriso. En eso é a nosa base, o que queremos facer. Temos moitísimos proxectos, moitísimos, uns que están xa levándose a cabo, outros que estamos, están aí en proceso, e isto nos vai a servir para, de moito. Nós sempre dicimos que por pouco que sexa, pouquiño a pouquiño se vai facendo a montaña. As entradas sairán á venta na vindeira semana. Poden adquirirse na Sociedade Liceo de Noia e terán un precio de 4 euros, os cales van a ir íntegramente destinados a este fin solidario. O festival desenvolverase o vindeiro 6 de xullo no Liceo de Noia a partir das 7 da tarde.